Ola, eu son Félix Fernández, son un artista multidisciplinar ou transdisciplinar, como se quera mirar. Estou traballando co proxecto Xavier a través de min aquí en Corcubión. Este proxecto nace ca intención de traballar con legado inmaterial que meu irmán me deixou en vida. Meu irmán chamábase Xavier Fernández, era psicólogo transpersonal e terapeuta. A miña intención é traballar en escena como se fora unha colaboración co seu imaginario meu en escena. O proxecto de Xavier a través de min estaba nun estadio bastante avanzado cando empecé aquí a residencia en Corcubión. Traballei en cuestións máis dramatúrxicas ou contextuais porque realmente necesitaba que se entenderan o dispositivo escénico, que a xente poidera entrar de algún xeito a poder facer un zoom cos obxetos que hai na instalación. Bueno, para o Concello é un xeito de experimentar a posibilidade de usar recursos que temos na vila, que nunca se utilizaron para a residencia, neste caso é o edificio de protección civil do Porto, e tamén estamos a utilizar o espazo de traballo aquí no centro de día donde nos encontramos. Si, a intención é achegar esa paisaxe que construín co dispositivo escénico, achegala ao público e facer eso, como se fora un zoom a cada un dos obxetos. O que pasa que é aleatorio, non é escollido a orde ou o foco en que obxeto poño. É o azar o que fai que poidamos entrar dentro dun obxeto, do contido dun obxeto ou no contido doutro. E para nós é un pouco, o Concello nunca realizou, nunca desenvolveu residencias artísticas, ni de investigación, ni de ningún tipo, entón, pois, bueno, é un pouco introducir esa posibilidade de ver como, bueno, pois, como sucede e como se toma na vila. Sería unha flor. Sí. Ou un arco da vella tamén podería ser. Sí, algo moi... tería o que simbolizara tería que ter algo como unha conexión co espiritual de algún xeito. E logo tamén comentar que é unha peza que non está tan concebida para ser un delirio, non un delirio, unha peza, unha construción cun perfeccionismo técnico ou con unha virtuosidade moi focalizada no virtuosismo, non? Non ten nada que ver con eso, é unha peza puramente enerxética, na que o importante é o estado, non? No que transite todos esos materiais.